Monte da Mariña, Ribadeo ten unha costa espectacular e está chea de calas que son dignas de ver. Son espacios naturais onde un pode estar en familia, pode facer actividade deportiva, un conxunto de lugares que hai que descubrir, e despois o conxunto arquitectónico, histórico, que é o Casco Vello. Todo Ribadeo é un conxunto arquitectónico indiano. Si destacamos a rúa por excelencia é San Roque. As rúas do centro de Ribadeo, porque ten moita actividade sempre, poderían visitar o puerto, que é tamén un paseo precioso. E despois tamén o pueblo de Rinlo, que é moi bonito. Porque é un pobo pequenín de pescadores con unha imaxe espectacular. Illa Pancha, que é outro dos puntos turísticos por excelencia, xa no conxunto nacional. Un recuncho que non é tan coñecido é na zona do interior do noso concello, o noso rural, a Cascada de Lexoso. É unha cascada impresionante que convido a visitar e a disfrutar. Debería acercarse ao Vendaval Fest, que organizamos unha asociación sin ánimo de lucro de Ribadeo. En Ribadeo non se poden perder a oferta gastronómica porque temos un produto de 10 que non temos aquí sostible. Se ven todo das nosas hortas, dos nosos animais, do noso mar. O mellor de Ribadeo é a súa xente. É a súa xente. É a xente. A xente.